Sendo as 20 horas do xoves día 27 de marzo, damos comezo a sesión ordinaria. Punto número 1. Aprobación dos borradores das actas das sesións anteriores, datas 30 de 2025 e 6 de 2 de 2025. Expediente número 2025 barra G006 barra 000007. Tenes copia das actas. Vamos, Cristina. Aprobamos. Sí, sí. Punto número 2. Aprobación da convalidación da misión da función interventora do expediente OFI 4/2025 de conocimiento extrajudicial e pago de facturas. Expediente número 2024/X998/000201. Tenéis aí unha copia da proposta. Como vedes, son facturas do cuarto trimestre de Viacua por importe de 78.463, que o sumar o importe de todo o ano supera o 10% dos ordinarios do presuposto, e por eso ten que ser aprobado por Consello Social e vía tío primeiro. Tamén teño que decir que bueno, temos casi rematados o que os pliegos do ciclo integral da agua, na que contemplamos o que é o servicio de abastecemento e saneamento. Irán as dúas cousas xuntas. Estás retrasando porque estamos valorando con outros concellos daqui da contorna a posibilidade de mancomunar o servicio e que nos salga máis barato para os vecinos. Pero por eso estamos casi un pouco retrasando, porque estamos valorando a posibilidade de mancomunar o servicio. ¿Pero qué te refieres con que se está retrasando la licitación? Sí. Que temos pliegos que temos casi rematados, as que hai outros concellos que non, e pois estamos valorando esta posibilidade. E con que concellos? Pois sería Ponteceso e Malpito, que teñen tamén un contrato en precario como nós, Cabana non porque ten un contrato en vigor. Bueno, o meu voto é negativo, mentre estea sin licitar, non imos votar a favor. Nós imos a seguir votando en contra, porque un pouco como que vimos dende o último ano, que votar a favor cando hai un recoñecemento de repago e tal, pues, de momento non estamos de acordo. Apreciamos que xa cousas en toda a mesa, e incluso ainda que sexa así un pouco, nos vi por sorpresa que se mancomune o servizo, pero bueno, que É vamos. unha posibilidade que estamos valorando. Xa tivemos os alcaldes algunhas reunións con a de Galicia e demais. Pero bueno, unha posibilidade está encima da mesa de momento. Bueno, pues votamos entonces a proposta, votos a favor, votos en contra. Punto número 3, aprobación da convalidación da misión da función interventora do expediente OFI 5/2025
Reconocimiento extrajudicial de pago de facturas, expediente número 2025/X998/000062. Aquí tamén, como vedes, tenéis aí copia da proposta. Son facturas do aluguel público por importe de 4.107,73 euros, que é o gasto que corresponde que se fixo no ano 2024, pero as facturas entraron no 2025, pois ten que vir aquí a reconocimiento extrajudicial e ser aprobado polo Pleno. Neste sentido, tamén vos podo dicir que estes días tamén iniciou o seu expediente de contratación basado no acordo marco da FEM para a contratación dos suministros da electricidade en alta e baixa tensión a través da central da FEM. Nestes momentos está o plazo aberto para que as empresas presenten ofertas. Nese marco hai 3 empresas son as que poden presentar ofertas, como é Endesa, Iberdrola e Gas Natural. E o importe do pliego iría por 225.000 euros IVA incluído. Neste sentido, teñen hasta o día 1 de abril, me parece, para presentar as ofertas e depois teríamos nós para, creo que un mes para resolver. Pola miña banda, mentres estea fraccionado os pagos do suministro eléctrico, consideramos que a xestión non é boa e, polo tanto, imos votar en contra. Nos igual, pensamos lo mismo. Vale. Nos queda votamos a proposta, votos a favor, en contra. Punto número 4, aprobación do reconhecimento extrajudicial de dereitos número 6/2025, reparo número 3/2025, e pago de facturas, expediente número 2025/X998/000063. Bueno, como vedes aí tamén, son gastos de alumbrado, de mantenimento de ascensor, de línea de teléfono, de consumo de agua, por importe de 6.889,98 euros, que corresponden son gastos que ve do colexio. Tamén, depois aparecidas, son gastos que fixeron no 2024, e ven presentaron as facturas do 2025, por eso ven o reconocimiento extrajudicial. É o mismo argumento. Consideramos unha mala xestión orzamentaria. Bueno, votamos logo a proposta. Votos a favor. Un momento. O Museo do Mar desde cando ten alarma, Paco? Aquí o tengo, pero isto non é do Museo do Mar. É a seguinte, non? Isto non é do Museo Non é do Museo do Mar esta? Estas son facturas do colexio. Ah, vale. Vale, perdona, pensei que era esta. Porque xa ten que pagar, non? Sí? Sí. Bueno, votamos a proposta. Votos a favor. En contra. Punto número 5, aprobación do reconhecimento extrajudicial de dereitos número 7/2025, reparo número 4/2025, pago de facturas, expediente número 2025/X998/000065. Ben, como vedes tamén, que sei a proposta, son gastos por importe de 943,80 euros, os cales son 375 euros de estancia de custodia de animales, son 314 de andamio unha caseta de contenedor, son 200 e pico de euros en pezas de perro. O gasto fixose tamén nos 2024, as facturas chegaron no 25, por eso vai a reconocimiento extrajudicial aquí a pronto. Votamos entonces, votos a favor. En contra. Punto número 6.
Aprobación de expediente de modificación de créditos número 9/2025 por créditos extraordinarios de suplementos de crédito, expediente número 2025/T002/0000009. Ben, tamén tendes aí unha copia da proposta, un expediente de modificación de presuposto para aumentar toda a redacción dos pliegos integral da agua, outro tamén parte das obras de saneamento do alcantarillado de Traba, e outro un gasto maior que se houbera na obra de Igrexa Bandes. Bueno, se non recordo mal, no pleno pasado falouse de unha cantidad de medio millón de euros e sumioiros. Claro, o crédito inicial son 57.000 e pico euros, suplementos de crédito 187.000, para finalmente quedar en 246.000 e pico. E, bueno, nos imos votar en contra. No, a ver, a cantidad é a mesma. Creo que estos son procesamientos contables, pero a cantidad que se apartó para atrás é a mesma, son os 449. Simplemente esto, ¿puedes explicar, ¿verdad? Esto es una modificación del presupuesto de 2025, prorrogado de 2024 para 2025. Estos 187.000 euros es una cantidad que quedó sin ejecutar en el ejercicio 2024. Como ya se había incorporado el crédito de 2023 a 2024, no es posible volverlo a incorporar del 2024 a 2025. Entonces, ese crédito se anula a final de año y en el 2025 hay que volver a consignar en el presupuesto vigente esa cantidad. O sea, que iría con cargo a remanente de tesorería, pero del 2025. Pero entonces, ahora que lo nombras al hilo de esto, porque no sé si es en este punto exactamente, se nombra eso, presupuestos prorrogados para 2025-2024. Claro. Pero eso. Es que estamos en presupuesto prorrogado. Estamos en presupuesto prorrogado. Bueno, sin noticias de ello. A cuestión tamén é que as obras tardaron en empezar e iso fai que agora temos que solicitar así, non? Sí, no se han ejecutado, no se han ejecutado Ejecutar, 2024. eso fai agora que has ejecutar. Bueno, votamos la proposta entonces. ¿Votos a favor? ¿En contra? Punto número 7. Aprobación de inicio de expediente de revisión de cifra das bases específicas reguladoras da convocatoria e proceso selectivo para a cobertura dunha plaza de guía turístico medioambiental nunha plaza de animador cultural. Estabilización de empleo temporal. Expediente número 25/F05/000004. Bueno, aquí tenes tamén a proposta. Simplemente por explicarvos un pouco, bueno, cando se iniciou o proceso de estabilización, teníamos 11 plazas para estabilizar, das cales 9 foron estabilizadas, quedaron aí dúas que, bueno, por unha historia de igual, que da estabilización teñen que ser, hai que exigir a mesma titulación pola que foron contratados, e aquí nestas bases de estabilización iban a, que sería unha titulación superior, que tanto entendemos que aquí non se fixeron ben as cousas e por eso, para unha maior seguridade, solicitamos o asesoramento da asesoría jurídica da Diputación. Tenemos que vai ir a unha revisión do oficio e eles nos aconsellarán, máis que nada, por onde tirar, tal como está o expediente. Nos alegramos moitísimo porque é unha tema que temos que se acabe xa coa estabilización, máis estes dous postos que levamos 18 anos de vida neste concello e que facían moitísima falta. O que tamén esperamos é que con esta estabilización que ambos postos técnicos que teñan marxe de maniobra para traballar e que se vexa o seu traballo tamén no día a día do concello, tanto en turismo como na animación cultural. Mientras se encima de dinero, ten a potestad para traballar. A ver, a señora tamén aproveito para dicirvos que tamén ao mesmo tempo estuvemos traballando na RPT, que temos casi lista,
que espero que sea igual pronto a daremos ese traslado que os sindicatos e, bueno, votamos a Bueno, proposta. eu coincido no análise con Cristina, o único é que, bueno, é un erro, e eu anuncio que o noso voto vai ser abstención. Bueno, votos a favor da proposta? En contra? Abstencións? Punto número 8. Aprobación da atribución para 2025 do Servicio Municipal de Aguas, formulada por Viacua, Gestión Integral de Aguas de Galicia, expediente número 2024/X998/000315. Bueno, temos tamén aí copia da proposta. Como vedes, Viacua presentou a solicitud de incremento de retribución para 2025 para ser recuperado o equilibrio económico do servicio. Pasamos dun importe de 0,83 a un importe de 0,85, 0,01 euros metro cúbico. Votamos entonces. Votos a favor da proposta? En contra? Punto número 9. Aprobación das actuacións que pretende a Comisión de Demarcación de Costas nas praias de Soesto e Traba. Expediente número 2025/X99/000014. Bueno, aquí explicaros un pouco que a Demarcación de Costas nos mandou un escrito no comunicado que este Concello as actuacións de loita contra a erosión na costa, para o aumento da súa residencia e comportamento litoral frente aos efectos do cambio climático e demais. E hai unha serie de actuacións a primeira na playa de Soesto, e hai unha serie de actuacións de limitar o que é o acceso á playa por medio das dunas, en 2 tramos con pilotes con cordas. Hai un tramo de instalar unha pasarela nova, despois a demolición de pilotes que están deteriorados, cierre, e hai unha pequena zona de restauración dunar. Pero aquí, claro, o problema é que Costas quere retirar o que é o merendero da Braña Soesto, algo que nós entendemos que non estamos de acordo, e que llevamos a solicitar que si estamos de acordo con as obras que se fan, tanto estas como as de Traba, pero non a retirada do que é do merendero. Depois aquí, por exemplo, tamén na zona de Traba, na zona contra Mórdimo, tamén se vai a generar unha zona con hemofilia e demais, que tamén se vai a limitar un pouco o acceso. E na zona de contra o Paio, tamén, 2 zonas que se van a limitar o acceso á playa con pilotes. Depois, ao mesmo tempo, tamén temos, bueno, nós, creo que fora o ano pasado xa tuvemos unha reunión co presidente de Costas, Carlos Giles, onde falamos de unha pasarela nova aquí nestas zonas, aquí do paseo, o cal nos dixo que non iba a facelo, e nos dou a solución esta de cerrar eses accesos á playa que non teñen pasarela. Meterían en esa obra, lógicamente, despois, o compromiso noso, despois, facernos cargo do que é o mantenimento do paseo, que é algo que xa estamos facendo cando as pasarelas se deterioran ou cando hai que arreglar calquer historia. Sí, en primeiro lugar, señalizar un defecto de forma que ten o plantexamento que o punto 9 falase de aprobar o que pretende acometer a demarcación. E despois, o que propón o documento é aprobar a posición do goberno, do equipo de goberno. Quero dicir, hai que ter cuidado o que votamos, porque estamos votando o que propón o equipo de goberno ou o que propón Costas. Estamos votando que estamos de acordo que se fan estas obras, exceptuando que a demolición das Brañas de Soesto. Por tanto, o que propón... O que
que me solicitou o presidente de Costas. Por tanto, o que propón o Concello. Vale. Pola miña banda, no que se refire á praia de Traba de Laxe, 100% de acordo. O que si queríamos saber é que si existiu algunha clase de xestión por parte do Ayuntamento, do Concello, con Costas, para ver se de alguna maneira se pode solucionar. Costas propón levantar ese merendeiro. Hai algunha alternativa? Sí, a ver, hai unha alternativa e, de feito, xa levamos un tempo traballando sobre ela. A ver, independentemente que nós nos opoñamos ou non, se Costas decide levantar aquilo está en dominio público terrestre, en zona deles, lógicamente nos vamos a opoñer, pero a palabra ten a eles. Pero, bueno, nós, falando tamén co jefe de demarcación de Costas, con Ricardo Bavío, aquí había un proxecto de 2013 que era a zona, sacar, retirar esa zona, pero donde están os aparcamentos aquela zona de atrás, aí facer unha área recreativa grande, zonas con aparcamento de caravanas, zonas con aparcamento de coches, con duchas, baños, barbacoas e demais. El pasoume ese proxecto, que é un proxecto que creo que é do 2013 ou así, creo que ronda 1 millón de euros ou algo así, pero claro, hai que ese proxecto paseio a patrimonio natural, porque son os que realmente teñen que dar o visto bo se iso é viable ou non é viable. Se despois nos dan o visto bo, si que o Concello tería a labor de comprar eses terrenos ou expropiar, e se é viable, pois despois Costas acometería esa obra. Pero bueno, xa falamos de non sei tanto. Pero, a ver, estamos movendo, decirche que sí que nos estamos movendo por outro lado para ver se iso é viable. Pero recuperamos ese proxecto de 2013 que, a ver, é un proxecto moi bonito. Eu creo que está claro que o que propón o Ministerio en base a unha legalidade, en base a uns principios medioambientais. Entonces, bueno, eu entendo que é normal, poderías entender que é normal levantar ese área recreativa, sempre cando haxa unha negociación para poñerla nun sitio onde sexa medioambientalmente viable e legal. Entonces, bueno, Claro, eso estamos. pola miña banda, en principio, Por se mandou ese proxecto a Patrimonio Natural para que, bueno, que o estudiaran e que o valorasen. Na documentación que se nos pasou, con que isto hai que acometer en 2 meses. En 2 meses a partir de cando? A ver, eso creo que é eu creo que canto primeiro mellor, porque é unha subvención que teñen eles con fondos nese inicio. Por eso digo, Por porque eso, temos o... bueno, nos ahora damos de traslado e pois se nos dirán. Pero bueno, xa dixen, de feito xa falamos no pleno anterior, que estaríamos de acordo con todas as obras que se fan, menos nunca retirada do merendero da Beneso Oeste. De todas formas, ainda que non se retire, necesita un cambio. Todo o que é o parque infantil que está deterioradísimo. A intención, sabes, eso está en zona marítimo terrestre, potestade deles, a intención non é nin arreglar nin retirar. A ver, nos vamos arreglando malamente como podemos, porque, bueno, tampouco nos gusta ver as cousas deterioradas, pero bueno. Bueno, votamos a proposta. Votos a favor. En contra. Abstencións. Punto número 10. Ratificación da resolución da alcaldía número 173/2025 do 7/3/2025 en canto a adhesión ao convenio para a coordinación de actuacións no desenvolvemento do programa de vigilancia e control contra a risco asiática dos vecinas no ano 2025, expediente número 2025/A006/00001. Tiene a proposta, bueno, ratificar o convenio que a Consello de Presidente de Deportes e a FEGAN para abrirnos a este convenio de colaboración. Votamos entonces, votos a favor.
Punto número 11, moción dos grupos municipais. 11.1, moción de que presenta Unidos Podemos para o control e tratamento das palmeiras afectadas por pitudo vermello. Expediente número 25/006/00004. Nuestra moción presentámosla por unha cousa que é bastante obvia, que é un problema de unha plaga que está afectando tanto as palmeiras particulares como as que están no paseo marítimo. E posto que xa fai un montón de anos que o Concello de Laxe non quere repoñer as árbores que están nas zonas verdes de Laxe, polo menos intentar manter as que están vivas, non? E, bueno, aparte de que é obvio os efectos que ten e que hai unha obrigación legal. O Concello de Laxe ten servicios de sardinería e entendemos que isto ten que cubrir. Instamos ao Concello de Laxe a que faga o que teña que facer para cumprir o Real Decreto 739/2021. Nada máis. Vamos que sí. Bueno, nos vamos a votar a favor, ¿no? Pero poderíamos, aínda que a postura é ben, nos queríamos a sustitución de todas as palmeiras por árbores autóctonos galegos. Bueno, eso xa é un criterio, quero dicir, que ten, por exemplo, un chalé con palmeiras, tamén se ve afectado, claro, entrar aí concordo completamente contigo. Sustituir os que están. Claro, sustituir. Bueno, penso que é un tema que se pode debatir aparte. Quero decir, o sea, nos o que propoñemos é a aplicación desta normativa en base a esta especie en concreto. Sí que é certo que, bueno, probablemente estaríamos de acordo en moitas cousas que se podería facer nas zonas verdes de Laxe. Bueno, pues a ver, noso punto de vista non temos nada, porque aquí se piden unha serie de cousas que non son asumibles por nosa parte. Censo de palmeiras, plan municipal de control, interadministrativa, campaña de sensibilización. Nós sí que as palmeiras que están atacadas polo pitudo, pues, lógicamente hai que retirarlas. Porque, claro, que están causando peligro ou polo que sea, hai que retirarlas. Ahora sí que estamos mirando a posibilidade, a medida posible, pues, buscar un árbol autóctono para colocar algún, non todas, pero colocando algún. Pero, a ver, as medidas que se nos piden aquí, pues, un pouco, creo que non temos personal para levar a cabo todo isto. Podes instar a outras administracións a que o fagan, por exemplo, a Deputación. Por lo menos explorar. Que dudo moito que che fagan algo así, como así. Bueno, votamos a moción, entonces. Votos a favor. Votos en contra. Punto número 11.2, moción que presenta Unidos Podemos para mellorar a atención sanitaria pública e protección dos dereitos dos ciudadanos. Expediente número 25/G006/000K. Bueno, básicamente nos facemos eco das reivindicacións da plataforma So Sanidade Pública de Galicia ante o desmantelamento que está facendo a Xunta de Galicia dun servizo público como é a sanidade. Esta é a nosa proposta que recollemos de So Sanidade. Si se necesita ser lida, non teño problema. Vos tendes a información. Nos, evidentemente, o noso grupo vai votar a favor, ainda que consideramos que este pleno non é o lugar onde debatir isto, que máis as competencias son da Xunta, e que, bueno, que nos no Parlamento pues, levamos a unha infinidade de veces, pero, bueno, que o noso voto vai ser favorable, evidentemente. Bueno, vamos a ver, eu entendo que esta é unha moción genérica que se pode presentar aquí, pode se presentar en Vigo, pode se presentar en calquer concello de Ourense, por exemplo. Perdón?
Voy a estar en silencio, con respeto. Como digo, ainda hoxe fun falar cos médicos, están encantados, nunca tanto personal tuveron aquí. Hai dos médicos de familia, un pediatra 2 días a semana, e 3 compartidos con cabana, 2 enfermeiros, que normalmente había un solo, un técnico auxiliar, un celador. Despois tamén preguntei por o tema do material, dime tamén que están ben, que este ano pasado, no anterior, un gasto de cerca de 40.000 euros. Por tanto, claro, aquí o problema é de verán. Eu creo que esta moción ten que ser dirigida hacia o Goberno Central, que é o que realmente ten as competencias no tema dos médicos, porque o problema é a falta de médicos, non é outra cousa. Bueno, Sí, aquí o centro de salud, da pintarlo, hai pouco. Nunca tanto personal tuvo como ten o ahora. sea que os problemas da sanidade pública son por culpa do Goberno Central. É falta de médicos, non hai médicos. Non hai Nin médicos. enfermeiras, sino as contrata a Xunta. Non hai médicos. Bueno. Perdón, que isto non é un sitio de risas, Votamos a moción, votos a favor da moción. Votos en contra. Si se me permite, xa que estamos no punto do orde do día das mocións, falar da moción que presentáramos xa para o pleno anterior sobre as bonificacións ao IBI para as familias que teñen Cando acabemos as mocións, entonces... Moción número 11.3, moción que presenta o Menegán en canto a solicitud da ASE a solucionar de xeito inmediato o problema de urbanización situada na avenida Isidro Parga Fondal xunto no acceso principal ao casco urbano de Lexe, expediente número 2025, vaga G006, vaga 006, Bueno, desde fai uns anos, os veciños da comunidade de propietarios Porto Blanco, o sea, a urbanización dos Salés de sentido en Laxe, situada en pleno casco urbano, xusto no acceso a Vila Pé de AC 429, veñen sufrindo a seguinte situación. Na marxe dereita, dirección a Puente Ceso, atopámonos 2 enormes furados en menos de 25 metros, de gran profundidade que quedaron unha vez rematada a beira-rúa da urbanización. Estes furados teñen provocado mesmo a caída de varios vehículos ao longo dos anos. No primeiro deles, como se ven nas fotos adxuntas, vese claramente que os tubos de pluviais e fecais están ao aire e interrumpidos. Xunto co perante desta estrada, esta situación provoca que a auga quede estancada, xerando unha situación de insalubridade grave para toda a veciñanza, aparecendo mesmo a presenza de ratas que teñen entrado nas propias vivendas. Estamos nun caso flagrante de peligro na seguridade vial e da insalubridade que sofre toda a veciñanza da zona. Por todo anteriormente exposto, o Grupo Municipal de Menegán proponemos a seguinte acordo. O Pleno da Corporación Municipal do Concello de Laxe, que acorde por unanimidade, solicitar a Axencia Galega de Infraestructuras da Xunta de Galicia a solucionar de xeito inmediato o problema desta urbanización cita na rúa Isidro Parga Fondal, xunta no acceso principal ao casco urbano da Vila de Laxe. Non poido estar máis de acordo, precisamente un acceso que ten unha serie de efectos que xa nos seu día tamén puxemos sobre a mesa outra serie de aspectos que necesitaban a mellora e, por suposto, a nosa posición é a favor. Bueno, aquí se din varias cousas que o seu pase furado xa leva anos, non? Xa estaba cando o seu compañeiro estaba no goberno. Estaba turismo. Bueno, formaba parte do goberno, non? Ou non? Non? Sí, estaba cando estaba José Luis de Azar. Estaba no goberno ou non estaba? Estaba. E non se arreglou, non? Bueno, eu que che podo dicir sobre este caso, hai dos problemas. Sí que é o problema de seguridade vial, que nós temos o compromiso de feito o pasado martes, tomamos unha reunión da conselleira,
Xa lle falamos este problema, este problema xa lle tratáramos o inspector de carreteras, volvemos a comentar este día a conselleira, e había dos problemas. Un, seguridade vial, que eles están a favor de arreglar o problema, pero, mentres tanto, non se soluciona o problema de vertido. E o problema de vertido ten que solucionar a organización. Sí. E pagamos unha taxa Non de alcantarillado. non podes falar. Mira, ali o alcantarillado hai que alcantarillado público. A miña porta non chega, Non chega a ninguna porta. Cada un, pagar perdona, unhas bombas porque perdona, non hai non alcantarillado. eu tampouco chega a miña porta, eu tuve que instalar. Non sei se me entende. Claro. Sí, é así. Esa é unha organización privada. Privada, non é do Concello. O Concello non puxo nin tubo de fecales, nin puxo tubo de pluviales. As pluviales sí que poden ir a cuneta, porque non contaminan. As fecales non. E aí non sei que pasou, non sei se é porque pasou algún camión pesado ou algo, e ese pozo que tendes aí, que no futuro para conectar a carretera de baixo, pois igual debe estar roto ou algo, é por suerte. Pero se está roto por problemas do tráfico, pues, Pero é un problema de... é da urbanización. Esa obra é da urbanización, non está entregada ao Concello. Vale, de todas É unha formas, organización privada. o que pedimos na moción é que o Concello pete noutra porta e que Xa intente petamos. axudar. Bueno, pero é o único que estamos dicindo, Paco. Xa petamos, e de feito xa se estuvo dicindo, fomos o martes a falar da conselleira. Nos dos temas e sacamos ese tamén. Eu, xa te digo, non teño inconveniente en seguir peleando para que eso se arregle. Pero foi o que me dixeron. Non son Así ten a competencia da seguridade vial. Pero hai que arreglar o problema ese deses vertidos que non se poden producir. Pois siga habendo unha parte dos veciños que teñen un problema que necesitan Sí. solucionar na entrada do pueblo. Sí, É mas- que a entrada principal do pueblo entra todo o mundo por aí. Paco. Sí, pero Entón, é non é un problema solo deles, eu creo que é un problema de todos. Mira, ti se ves algo, Eu entendo, eles encargamos. Paco, eu entendo perfectamente, pero sigue sendo un problema de salubridade para todos os Non veciños. digo o contrario, non sei, mira, podemos facer unha reunión cos propietarios, cos de carreteras. É que se claro que están demandando os Pero veciños que se reúnan. é o que me dixeron. Vale, Que eles pois, así non ten problemas en arreglar ese tramo. Vale. Que é competencia deles. busquemos Pero solucións, que hai un problema que aí se producen vertidos. vale, pero se nos E hai que poñemos, arreglarlos. nos traemos a pleno unha queixa da veciñanza, Eu intentamos... dixo que eu propoñer, mira, eu vou propoñer o seguinte. Pois eso que me gusta. Eu propongo. Si en vez de propoñer a ASI ou de solucionar de xeito inmediato esta historia, este problema, eu o que vos propoño é que por unanimidade solicitemos a Xencia Galega de Turismo de Infraestructuras a ASI que colabore co Concello de Laxe para solucionar o problema. Eu teño o compromiso da ASI que teñen intención de arreglar o problema, pero hai que solucionar o problema das fecales. É competencia da organización, non do Concello. Se o vertido fose na rede municipal, eso nos estarían multando a nós. O vertido non é na rede principal, é na rede privada. E pagou no Concello, iso que queres dicir. Como? Houve unha multa fai anos e pagou no Concello. Bueno, pois igual esa multa habría que O derivarla, Concello si non é responsable. igual esa de nada. multa habría que derivarla a quen está contaminando, porque as multas quen contamina é o que paga. Pois, dale unha volta. No, xa está, mira, xa está mirada, aí xa hai estudios, xa hai informes, cando queiras. Aí hai moitos problemas, pero eu entendo que unha situación non é boa, que hai moitos problemas, os tubos son estreitinos, aí eu entendo que pasou algún coche ou algún camión por aquel camiño que tendes, e ese pozo que quedou para un futuro, seguramente está escachado por algún lado. Cando hai fallo no bombeo que tendes, ese libedero por caída ven hacia aí, vai a por a cuneta. A maioría da auga que se ve non é de fecales, sale limpa. Bueno, ahora sí, polo visto, dixeronme que a calidad das bombas e todas estas. Bueno, hai que comprobar. Continuamente, por desgracia. Bueno, eu proponhoche, Vale. Cristina, se facemos ese cambio, votamos a favor e buscamos unha reunión cos propietarios, con o ASI, para dar solución a este problema. Si inclues que vai haber unha reunión cos propietarios para buscar unha solución, por nós, Sí, sin problema.
Eu quero engadir unha cousa que non entendo, que ás veces traense diferentes materias aquí a discutir, e xa pasou en varios plenos, esa política de decir, é que ti non a fixeches, e ao final, quen o sufre é o cidadán. Escuítame, eu quero pensar que así non arregla porque aí se produce un vertido. É posible volver a romper para arreglar. Agora, é cuestión de mirar, que eu supoño que ahora farían uns arreglos, ir mirar ali, xuntarnos entre todos, e olha, pois mira, que hai que... Esta parte ten que arreglar aquí, e outro, esa está. É que ese é o Eu noso por nosa objetivo parte, se principal. faremos así, pois... Perfecto. Vale, pois votamos entonces. Votos a favor. Punto número 11.4. Moción que presenta o Benegán en tanto a situación de deterioro del nivel estructural a que se atopa o CPI Cabo da Area, expediente número 2025/P006/0013. Vale, bueno, eu non a vou ler porque a máis longa, pero, bueno, comentarvos que xa se trouxeron a pleno algún dos problemas estructurais que ten todo o colexio, algunhas cousiñas que fomos falando sobre a problemática, e ao final o curso académico 2025 pues, comenzou con esas demandas que xa veñen de anos para atrás e con un nivel de melloras e arreglos que non se fixeron, non? Somos conscientes de que xa se falou coa Xefatura Provincial e coa Dirección Xeral e que, de momento, no que son nas demandas máis importantes, pois non se tomaron medidas ningunhas, non? O que urxe dende a comunidade educativa, polo que nos fixeron chegar, é que existen filtracións bastante importantes no túnel que une os dous edificios, o de primaria co de secundaria, e que afectan o polideportivo do centro. Que esas filtracións o que fan que enchoupe, que chega a facer charco na pista, a pista que está arreglada, que é nova, e que, mentre se siga caendo auga, o que vai facer é que esa pista que se acabe estragando e que haxe que cambiala, é unha pista cara e unha pena. Nesa pista, que aparte que se fan actividades municipais tamén, extraescolares, e que incluso que pode provocar hasta algún accidente. De feito, tamén, para rematar o revestimento da cuberta de parte do tellado, que afecta a parte da cantina e a parte dos vestiarios deste polideportivo que non os poden usar os cativos e as cativas precisamente porque está a unha humidade que non é salubre usados e nin seguro. E que esta falta de cuberta non se fixo xa, bueno, cando se fixo o revestimento da cuberta foi no 2021-2022, acabaron os seus cartos, non chegou os cartos, quedou esa parte sin rematar e así siga, a 2025. Tamén é urxente solucionar o problema do depósito do gasoil, que se atopa a intemperie, que cada vez está máis cheo de ferruxo, está oxidadísimo, eso é un peligro, está a intemperie, está a vista, e mete bastante medo. Sabemos que se quere cambiar a nivel enerxético o colexio, pero mentras non se cambia, aí sigue chovendo enriba e eso ten bastante mala pinta. Despois existe a necesidade tamén do cambio dos canalóns que verten por fora, que marchan na fachada que está recién pintada, como que di, pintos fai antes, na anterior legislatura. Sí, fai 2 anos, sí. E despois o que urxe tamén é unha pintura por o interior do centro, vale? Que non só por higiene, por imaxe, un pouco por ambiente escolar. Tamén se queixan dentro da comunidade educativa e dentro da comunidade educativa en xeral, traballadores, profesores e máis familias, que o perímetro todo que está en unhas condicións moi malas, dende o cerrume, todo o cerramento que ten metálico está oxidado, é roto, os valados de hormigón son moi baixos pola parte do paseo marítimo e están deteriorados, porque xa teñen moitísimos anos, os ser tan baixos favorecen o uso do colexio en horas que non está permitido. Vale. E todo isto fai que sexa pois unha tónica de eso, de esas entradas non permitidas, que no verán hai estragos, de feito ainda hai pentadas do verán pasado que non se solucionaron, pois pinturas obscenas no patio infantil, todas esas cousas. Houbo roubos, que xa non os hai, eso sí que é certo, pero siguen aparecendo lixos, cristais na zona de area e todo eso.
O patio de educación infantil segue sen ter estruturas de xogo infantil, de psicomotricidade, bambáns, todas esas cousas. Os nenos e nenas de Laxe neste colexio non teñen un parque para poder xogar. Non teñen area e porque lles ven a duna para dentro, porque se caben non tiñan. E despois a casa do conxerxe e máis a dos profesores que están cada vez máis deterioradas, supoñendo un problema eso de salubridade, de seguridade, porque moitas se utilizan para cousas que non se deberían usar. E aparte que dan unha imaxe pésima dos arredores do propio centro educativo. Dende a comunidade educativa, que isto xa que empeza a ser insostible e, sobre todo, que a preocupación máis grande, a parte da seguridade e tal, é que se non se van tomando medidas, que al final ese deterioro vai ser peor, e, por lo tanto, vai ser máis caro. E cando máis caro sexa, pues, menos posibilidades hai de solucionarlo. Entón, o que nos gustaría que se acordase con esta moción, por unanimidade no pleno, é solicitar a Consellería de Educación a Román, bueno, pues, o arranxo desas filtracións e pingueiras que afectan o túnel do centro polideportivo, porque, bueno, considerando que é un problema estructural e de un desembolso moi grande que o Concello non pode asumir, como si que pode asumir se cadra outras cousas que ten obriga pola lei de bases de réxime local, como sería, pois eso, que o Goberno municipal estableza un plan de actuación anual para ir poñendo solucións ás demandas realizadas e que sí que pode ir asumindo o Concello. Pois este ano se poden pintar as aulas, pois este ano podemos asumir os valados, este ano podemos estar, ou reservar xa dun xeito anual, pois, a solución en setembro dos problemas de destrozos que haxa durante o verano. E, bueno, é máis ou menos a grande resolución. Bueno, de feito, no seu día xa propuxemos facer unha especie, unha partida orzamentaria particular do Concello. Nada, eu quería preguntarte se sodes conocedoras de que o Consello Escolar transmitise estas deficiencias á inspección. Sí, transmitiros a inspección, evidentemente o propio Goberno municipal, porque hai representación. Antes era Paco, que está tú sabes, entón eles son coñecedores desos e sabemos que se levou non só a inspección, sino as direccións xerais, a xefatura territorial. Bueno, é curioso, non? Un pouco curioso sobre todo. Vienes agora nesta moción exigindo esta serie de melloras que, por de acordo, que de feito nos estamos implicados no tema, estamos falando seguido con a educación e demais, pero aquí tomamos aí un pouquinho, punto 4, aprobación de gastos do colexio e votades en contra. Votades en contra de que se pague factura do alumbrado eléctrico, votades en contra que se pague o servicio do ascensor, votades en contra que se pague o servicio da agua. Sí. Estamos en contra. No, estamos en contra da maneira que tedes de gestionar a economía. Non, por favor, xa manipulachedes abondo nas publicacións oficiais, non manipuledes en sede pública. Por favor, valo pido. Xa mucho orden por primeira vez. Primeiro punto. Punto número 4. Aprobación do reconhecimento extrajudicial de créditos número 6/2025, reparo tal, e pago de facturas, expediente número 2025, pago de facturas, creo que pon aquí. Vamos ao expediente e temos 1935, Naturgy, 183, Orón Ascensores, 419, Ascensores Tresa, 2018, Naturgy, 2198, Naturgy, 36, o da agua, e outra partida. É que vamos a ver, se a xestión económica do Concello fora diferente, o Concello tería cartos para arranxar estas deficiencias que están propoñendo eles. Por favor, nós as competencias que temos no colexio son de mantenimiento. Xa o sabemos. Máis do que nos corresponde. Xa empezando por aí. Que de feito, desde que estamos nós, igual non presentamos aquí estas mocións, pero sí que estamos en contacto con a educación. Mira, se podo dicir, desde 2019, estamos nós aquí. A Xunta invertiu no colexio do Cabo de Rei casi cerca de 600.000 euros. Cando nós chegamos ao goberno, as redes caían cachos que estaban podres, que se cambiaron, se puxeron as canastas, 2 canastas a maiores, se pintaron varias aulas. Ahora nas pasadas vacacións estuvo Javier o conserje estes días de vacacións de Entroido pintando aulas. A pintura sí que a puxo o colexio. Se estuvo arreglando cousas que non temos que arreglar. O tema do bombeo, que había unha fregona
atascando as bombas do bombeo. A ver como chegou unha fermana ali. E así máis cousas. De primaria. Pero non podes, pero eu xa che digo, nós estamos de acordo, traballamos, estamos en contacto ca Xunta para que isto se leve a cabo. A mí o que me comentaron é que iban ter unha reunión pronto para mirar cales eran os colexios que podían actuar e pedinlle, por favor, que se acordaran de solucionar algún problema de aquí. Solicito a palabra. Sí. Vale, por un lado, si se lee, porque agora non a li, pero senón hai que ler as cousas literais, si se lee é que non estamos exixindo nada máis a que o pleno municipal acorde por unanimidade o que estás dicindo falar coa Xunta e o que sería... Espera, non acabe. E o que sería interesante é que existise, pois eso, pois un plan de actuación anual, porque dentro do colexio, e sabédelo, porque estades no Consello Escolar, sabedes as queixas que hai, o sea, non nos estamos inventando nada máis que os informes que vos xa tedes, que os vimos e que se entregaron en Consello Escolar. O sea, non, todo isto que está aquí non nos estamos inventando ni media palabra e non estamos exigindo, si lees o que estamos dicindo, estamos simplemente para que conste neste pleno, vale, e para que saiban os veciños e as veciñas cales son as exigencias do colexio, estamos dicindo, isto hai que ir facendo, nin sequera vos estamos dicindo que haxa que facelo agora. Vale, eso por un lado. E por outro lado, non hai que xuntar churras con merinas, porque nós o que votamos en contra antes non é a que se paguen as cosas do colexio, evidentemente. O que estamos votando en contra é que a que se pague con recoñecemento de reparo. É que o dixemos desde o principio. E estivemos desde esta legislatura durante un ano votando a favor desto e dicíndovos, seguimos votando, inda que sexa con recoñecemento de reparo, porque queremos que a xente cobre, pero isto tedese cambiarlo, cambiáchedelo. Non. Entonces agora votamos en contra. E iso non quere decir, e este grupo municipal, e creo que ningún dos da oposición está en contra de que a xente cobre. Nin estamos en contra de que os colexios teñan o que teñen que ter, Paco, por favor. É que iso terxiversar e faltar a verdade. E iso non é o que pon a moción que ti dixetes. Nos decimos o que hai e que deberíase buscar un plan estratégico para ir facendo o que o Concello pode facer. E onde non chega, pois seguir chamando a porta da Xunta. O que simplemente di a moción en plan, pois sigamos chamando a porta da Xunta, nada máis. Xa estamos facendo, Cristina. Bueno, pois entonces que problema tes coa moción? Que? Entonces cal é o problema coa moción? Quizá non presentemos mocións, pero xa estamos facendo. Pero entonces cal é o E problema non coa moción? neste punto, se nós non votamos a favor, esas facturas non se podían pagar. Bueno, Bueno, non, é que se nós non votamos a favor desta proposta non se podían pagar esas facturas. Dime ti como cobraría esa xente. Non poden cobrar. É que, de verdad, hai que ser un pouco coherentes co que pedimos. Oye, pedimos que se mellore o colexio, de acordo. Todo o que podamos facer nas nosas mans estará. Que eu teño meu fillo ali, e como a mí moitos. Pero, oye, hai que ser coherente co que se pide. O sea, pedimos si as mellores co colexio, pero por outro lado, non, que non se paguen as facturas. Sí, é que é así. Non vos reales que é así, é a verdade. Se nós non votamos a favor deste punto, esas facturas non se poden pagar. Non, non vou discutir con todo eso. Non se poden pagar. Porque estás faltando a verdade. Nós estamos dicindo o que estamos dicindo. E levamos plenos e plenos repetindo, Paco. Ti podes decir o que queiras, pero nós non votamos en contra de que a xente cobre. Jamás. Xamás. Votaches a favor. En contra, Cristina. Vamos en contra a como se está gestionando o pago. Votaches en contra do punto. Se nós non votamos a favor, Eso, estas facturas non se poden pagar. Vale. eu penso que había que se morda a cola. Votamos a moción, porque sabes que, bueno... É que aquí estamos falando da moción. Non, eso, o Paco... E como non votamos a favor dos REC, entonces xa non se pode facer nada. É que non se pode pagar a Bueno, nada, é desgañitarse explicando nada en pleno tras outro, en pleno tras outro. Informademos sobre. Si, hai que ler unha. De verdade. Sí. Se nós non votamos a Bueno, favor deste punto, non se pode a moción é interesante, gustaríame incorporar, se sair adiante, que creo que non, a nosa proposta que xa fixemos fai tempo, de ter unha partida exclusiva municipal para isto. Pero bueno, Sí, en fin. entraría dentro dese plan En fin. estratégico de cada ano ir facendo Bueno, algo. nós, esta moción, vamos a votar a favor, porque é o que estamos facendo. Pues entonces, por que discutimos, Paco? Porque discutimos porque, joder, non entendo a vosa posición. Do punto anterior, do punto 4, xa está. Sí, non é risa. Informaremos, se nós non votamos a favor deste punto, non se poden pagar as facturas. Que facemos? Cortamos a luz do colegio? Según vos, cortamos a luz. Sí, pero metemos un parque, pero cortamos a luz.
É que se non, Porque non se pode se pagar. houvese outro tipo de xestión, non O sea, habería outro tipo de problemas xestión cos xa está. pagos. Xa está De feito, verdad. está. Mira, o suministro de energía eléctrica xa está aí. Bueno, nada. Aquí nada. Ya está. No, Hai bueno, votación, xa está. bueno, pues xa está, votamos a moción. Votos a favor da moción? Perdón un segundo. ¿Con la partida exclusiva o sin ella? ¿Con lo que dijo Fernando o sin ella? Bueno, eu primeiro propoño as compañeiras do BNG incluir. O que entendemos é que dentro dun plan de actuación anual pues, teña que estar asociado a que haxa unha partida do Concello. Non decimos ni canto ni nada, eso será xestión. Pero a partir do Concello xa estamos metendo, que non xa estamos metendo ali a ver. Entonces está todo. Está. Xa preguntaremos. Bueno, votamos así, como está a moción. Yo creo que lo de la partida exclusiva no se puede hacer. Hay partidas presupuestarias a las que se imputan estos gastos, Se expliquen aí. pero la cuestión es que el mantenimiento del colegio no es del ayuntamiento, no es competencia del ayuntamiento, porque no es un centro de titularidad de propiedad municipal. En el expediente, Un punto en ese momento, claro. en el punto número 4 hay un informe de intervención, no sé si lo visteis. Sí. ¿Lo leísteis? ¿Puedo? Pues en el punto número 4. El punto número 4. Ah, sí que. En este punto hay un informe de intervención en el que se explica el reparo. El reparo es por dos motivos. No hay un expediente de contratación y porque no son competencias municipales. Entonces, yo si incluís lo de la partida específica, es decir, dotar de consignación presupuestaria una partida para el colegio, para los gastos de mantenimiento, conservación, conserje y demás del colegio, tengo que advertiros que yo considero que no es competencia municipal, que es competencia de la Xunta de Galicia. Vale, pero bueno, de todos xeitos, que exista un plan de actuación, igual que o Concello xa vai acometendo cousas, Perfecto. entonces aí, Si va solo el plan de actuación, no tengo nada que decir. vale. O interesante é que se aprobe a moción tamén. O que a nos interesa, e por eso traemos esta moción, é para que exista un plan pensado e que priorice as cousas, nada máis que as cousas que sí que pode facer o Concello. Non sabemos que o Concello non pode asumilo todo. O sea, non só por as implicacións legais, por non detalhe, porque se sai de presupuesto, non? O orzamento é moi grande. Pero sí que exista un plan, e dentro, se hai un plan de arreglos, aí xa vai a haber partida, o sea, al final, os cartos saen do Concello, no que se pode. Pois xa está. Eu dubidaría, claro, non entrar o meu, pois dubidaría entre votar a favor ou abstención, pero claro, obviamente, pois, como xa estamos cansados de levar certos temas, un pleno, dous plenos, tres plenos, bueno, pois isto podemos presentalo así ad eternum, e bueno, pois, por apoiar unha cousa que é positiva. Bueno, pues votamos a moción tal como está, entonces. Bueno, votos a favor da moción. En el punto número 12, acción en contra de decretos de alcaldía, expediente número 55/C006/000 Punto número 13, acción en contra de ejecución do comentario do cuarto trimestre 2024, expediente número 2025/C006/00009. En el punto número 14, acción contra la aprobación de la liquidación del orzamento municipal del ejercicio 2024,
Expediente número 2025/T019/00001. Punto número 15. Relación contra la relación de acuerdos contrarios a reparos expedientes de la Comisión de Fiscalización de 2024, expediente número 2025/T006/00012. Punto número 16. Asuntos de urgencia. No sabemos. No. 17. Robos. Sí, nos traemos ese robo. No está. Nada, o primeiro robo é que, bueno, despois da pouca participación e éxito que houve nas últimas actividades da Consellería de Comercio, Hostalería, Turismo e Cultura, pues, logramos que haxa un cambio de dirección urxente un pouco na dinámica que se está levando, ¿no? Que se deixe facer eses técnicos especialistas, que, como xa comentei antes, que son especialistas no seu traballo, que é unha consellería con unha dedicación e que creemos que nos está vendo un resultado positivo xa a vista da participación. Entón, o noso robo é que haxa un cambio de dirección neste sentido. Tamén recordar que a moción presentada ano pasado sobre facer un plan estratégico de obra, rogamos que este ano se faga algo ao respecto. Que non chega só coordinación de tráfico, sino que hai que facer cumprila. Aparcamentos disuasorios que funcionen de forma legal e que se firmen os convenios cos propietarios. O último rogo que traemos, pues, que rogamos ao Concello que faga público e que informe a veciñanza, como se prometeu en pleno xa hai un ano e medio así, cal é o procedimento cando se atopan con animais abandonados, non? Porque vamos, eso, 2 anos ainda non se puxo nada nas redes. Somos conscientes que sí, de feito, hoxe se a pleno o pagamento dunha factura desto, pero ainda a veciñanza non sabe ben que ten que facer cando se atopa con un animal abandonado e quedarase que se iba a facer público. Esos son os nosos rogos. Non teño preguntas. Nos preguntas tamén. Cristina. Vale, están programadas para o mes de abril actividades para a biblioteca e se ten pensado en modernizar a parte infantil en canto a mobiliario e fondos. O mes de abril é o mes do libro. Sí, estáse pensado facer as boas cousas. Vale, genial, gracias. Bueno, uso de espazos. Falouse algo para a utilización da Casa do Mar ca cofradía? A Escuela da Torre de Traba, sabemos... A escola que é a Escola da Torre, que xa hai unha asociación aí xa feita, que creo que pide a cesión. E a Escola de Traba que falamos, o proxecto ese, que estamos mirando para metelo nunha subvención do GDR, pois creo que a partida xa está acabada para eso, pero vamos a intentar metelo por GDR. Da Casa do Mar, ca cofradía? A Casa do Mar estamos en contacto coa cofradía, pero claro, os fondos hai que, normalmente para as subvencións hai que meter unha parte, e a cofradía o domingo que me din que teñen outras necesidades antes que meter a red. Dixechedes que a Escola da Torre con unha cesión? A ver, hai unha asociación que quere solicitar, da Liga. E no GDR que se vai solicitar para entrar? O que falábamos sempre Do centro de... sí. Vale. A ver, estamos valorando cantidades, porque as subvencións do GDR sí que son algo máis limitadas. Un centro de interpretación, non? Desde o Concello vai ser pedir á Iglesia que arregle Santa Rosa antes das festas. Sí, a ver, de feito, xa falamos todos unha gran cura. Bueno, as cousas falamos agora, pois xa temos presupostos, me parece que está pedindo o seguro, pero creo que a intención é arreglar. Antes de... Vale. Actualmente, cantos voluntarios ten Protección Civil? Podías decir? Pois creo que saiu publicado na de Galicia os voluntarios que hai. Se non o pillo vostede, quero que yo diga, se hai chista. Sí, gostaría de estar por cartón, por pregunta. Non, é unha pregunta, simplemente. Vale, eu pregunto por cartón, pregunta. Para saber cantos voluntarios hai en Protección. É que teñen dereito como representantes públicos a sabelo, o sea, non se pode condicionar con outra pregunta. Vale, aquí nadie está condicionando a ninguén, evidentemente.
Estaría publicado na web de Galicia con unha listaxe con todos os miembros de voluntarios e voluntarias de protección civil de Enlace. Pero que la voz de Galicia non é o BOGA, nin é o BOE. Estou falando eu, se me permite, con toda a educación do mundo. Perdón. Estou explicándome. Digo que estaría publicado na web de Galicia a relación de voluntarios que había de toda a Costa da Morte, dos voluntarios e voluntarios. Se por calquera circunstancia non o vío, non teño ningún problema dicirlle que hai 30 os que hai na agrupación de voluntarios de protección civil de Enlace. Gracias. Está. Gracias. Vale. O camiño de Espiñaredas ao Esto segue sen arreglar, e xa foi en 3 pos, e porque falta unha autorización, e, bueno, saber se está lista e cando Sí, vai ahora a autorización está lista. Vale. Mas, bueno, temos outra prioridade, vamos a empezar ca Santa Rosa, que de feito publicamos ahora que son os pliegos e demais, que eu supoño que a semana serán as ofertas. Depois temos outra pendiente que é o arreglo tamén do tellado da nave, que é así que temos que cometer este ano, se non se solución perdese. A nave municipal. Sí. Cal é a previsión da duración das obras da Plaza de Ramojuelo, máis ou menos? Para acabar, quanto Pois, moito? acabaron hoxe, me parece. Acabaron hoxe. Acabaron. Pase, claro, vamos ter a calle por precaución cerrada, e se quedan para semanas para que se queden. Vale. Hai previsión? A xente pode poder pasar, pero que Podemos. coches e demais van estar 2 semanas cerrado porque é o que nos dio o Vale. entrevista. E hai previsión de arreglar os baches de sus casas? Mas já estuvemos Bacheando estes días. Vale. No plan de bacheo que se fixo, estuvemos por aí bacheando. Perfecto. Okay. Vale. En canto á ordenación de tráfico, hai unha zona de onde está o antigo chalet de Salgado. Vale. Es dos plazuelas, a outra non sei como era que sube. Sí, travesía Campo do Riego pode ser. Sí, creo que sí que está así. Aí hai posta unha sinal de prioridade. A cuestión é que non sabes para onde está prioridade. Cando ti chegas de dos plazuelas, Me permite que pasaches por ali, porque xa cambiouse a semana pasada. pois xuraría que a semana pasada. A ver, antes estaba pegada, supoño que te fixeste esa, antes estaba pegada ao chale aquel azul e blanco. Un chaleño que hai ali na... Sí. Bueno, pues ahora púsose no outro lado, porque sí que crea, a razón que sí que crea un pouco de conflito, e púsose no xardín. Vale. E, por curiosidade tamén, sabes onde se vai facer a festa en Semana Santa? Na Plaza de Baixo. A Baixo? Vale. Pois nos acabamos as preguntas. Bueno, pois pola miña banda, a miña primeira pregunta é por que non se presentou a moción sobre a bonificación do IBI ao pleno, que é o lugar onde se debaten as mocións, si considerades que é unha falta de transparencia ou non, a de non facilitar a participación dos grupos políticos da cidadanía que representamos nos asuntos de interese para a mesma. Non entendo que problema hai en recoller unha moción para explicar aquí con luz e taquígrafos e que se é contraria á lei, por que non pode quedar en riba da mesa para consensuar un texto na que se solicita a modificación da lei de facendas locais, xa que ata o voso propio presidente, agora que falábamos da Voz de Galicia, saliu este titular, e penso que non é unha cousa tan descabellada que se podía perfectamente consensuar unha moción entre todos os grupos políticos para modificar a lei de facendas locales. E aquí, ni siquiera, isto é público notorio, Vale, Feijóo anuncia bonificaciones al IBI en las ciudades gobernadas por el PP. Vale, entonces, si no contestas, me encanto termine. ¿Qué problema tendes en decir, si eu estou equivocado, é mellor para vos? Eu traio unha moción que non ten cabida, que problema hai en explicarlo aquí? Por que non aceptades? Por que teño que esperar 2 meses? Acabei. A ver, cando a presentaches hai 2 meses, creo que a presentarás en tempo e forma, pero no último día, non lle dou tempo a sentar, examinar se era legal ou non. Unha vez examinada, xa se explicou, para esas cousas, xa non é legal, non podemos asumir nosa competencia. Esa bonificación de que falas ti da Voz de Galicia pode ser para familias numerosas, que é unha bonificación que aprobamos nós aquí no goberno para familias numerosas de Laxe, a bonificación do IBI.
a modificación que propós ti non é legal, non temos nós para potestad para facelo. É tan sencillo como eso, non porque non queiramos, Fernando. Non temos competencias para facer eso. Eso, igual, esa moción igual tienes que trasladar ao teu partido ali en Madrid e que o presentar ya ao goberno central para que ali fixeran o que tiñan que facer. O Concello de Laxe, por unanimidade dos seus grupos tamén. Non podemos asumir esa competencia. E xa te explicou a secretaria, non sei, se queres vos... É que tampouco, que pareceme ben, e o razonamento eu entendo e comprendo, e supoño que sí, o sea, supoño non, é así, vale, pero é que con luz e taquígrafos é aquí, na sala onde está a representación cidadá, non por teléfono. Non por teléfono, é así, xa está. Pero vamos a ver, que problema había en aceptala e explicalo. Non podemos aceptar algo Vale, que non pues é nada, legal. Fernando, xa está. tan sencillo como é. Vale. Sabe, coñecedor o equipo de goberno de cando se vai poñer en práctica a recadación de taxas por ocupación en mesas e cadeiras en espazos públicos vixente dende a aprobación do Xa se do traslado a hostelería. se traslado con algún plazo? Ahora, eles teñen que comunicar aos centros que van a utilizar, non, xa se do traslado. O pasado día 17 reunicheste co Conselleiro de Cultura para impulsar novas actuacións en xacementos arqueolóxicos que, bueno, consideramos que dito así queda moi ben, pero estaría mellor que se concretasen as actuacións. E a pregunta, bueno, que actuacións tendes previstas e, en particular, se tendes algunha prevista no xacemento do Castro de Castrelo. Sí, non fomos solos, do que convido máis Joaquín, e trasladamos varias peticións que nós creemos que son importantes. Unha primeira que fui ao que puxeran varios arreglos que foran na iglesia parroquial de Santa María Pagal, aquí de Laxe, como o cruceiro aquel que está despachado e demais, unha serie de actuacións que incluíran eses arreglos na comisión mixta que da Xunta de Lei do Porto Bispal. Eles viron ben, e pasa que simplemente ten que ser o arzobispado propio que non propone. Depois comentamos o tema do Castro, que ali é unha zona polo que o cacho que está descoberto que é unha zona importante polo que se ve. Se había a posibilidade de que se fixera un estudio en 3D ou algo. Nos dixeron que, claro, que iso está todo en privado. Non só que nos comprometemos a buscar os propietarios e solicitar unha autorización para facer os estudios para ver realmente o que hai ali entrado. E despois así ir valorando os pasos que dan. Depois tamén propuxemos outras actuacións culturales para mellorar a nosa oferta cultural. E despois unhas melloras tamén, se podían axudar tamén con unhas melloras no Museo Romano. Podes ofrecer o dato do gasto total das obras de saneamento en Traba? Dentro da mesma pregunta, solicitouse parte do gasto a Augas de Galicia? O gasto polo que licitamos era de 449.000 euros, que foi adjudicado, me parece que en menos, en 400, non sei a cantidad, pero sobre 430 ou algo así. E a 100% é sufragado por fondos municipais. Ao mesmo tempo, estamos traballando con Augas de Galicia, que están cargando do anteproxecto para o depurador. Que aí sí que se falamos un valor importante, que creo que o importe vai ser 1 millón de euros. Para que igual tenemos que meter alguna parte, non sei. Pero nestes momentos están cargando do anteproxecto. Que creo que acaban de estar presentado agora para fines de abril. Vale. Respecto á problemática a nivel nacional de Galicia de Altri, creo que fai un pleno Vox, presentei unha moción ao respecto. O noso alcalde, ti, Paco, posicionaste a favor da instalación se a evaluación de impacto ambiental era positiva. Despois da manifestación do fin de semana pasado na Pobra do Calamiñal, con milleiros de galegos protestando e con non sei cantos barcos que teño por aquí.
500 barcos en representación de traballadores do mar, e, por tanto, compañeiros teus, tamén o fixeron. A miña pregunta é se che sigues posicionándote a favor, sin considerar o rexeitamento social que está demostrando o pobo galego o proxecto de Altri. Eu estou a favor das empresas que crean traballo sempre cando pasan os controles medioambientales que ten que pasar. Pero hoxe en día, para calquera historia tens que pasar os controles, que son estrictos e que son sempre prevalecendo o medio ambiente. E se pasan esos controles, olha, eu non son eu técnico de medio ambiente para dicirche se iso é viable ou non, pero quero pensar que se din que é viable, pois, bueno, por que non? Vale. O Concello fai seguimento da prevención de riscos laborais das empresas que prestan servizos para o Concello? Non, porque creo que non é. Non si que lle fixamos unha comunicación de que tiñan que ter, creo que eso día, pero bueno, esta pregunta contestas mellor, non, porque para contestar chamado, prefiro contestar chamado no próximo tema. Pero creo que sí que unha comunicación lle fixemos. Quen leva agora o mantemento do alumiado eléctrico? É a mesma empresa? Non, é outra empresa. Fixose un contrato por 4 meses, Sistenor, hasta que salga o mantenimento do alumbrado, que está, eu calculo que igual temos casi acabado. Nos falta, bueno, temos a memoria, temos a resolución de inicio. Sí, eu penso que pronto sacaremos o mantenimento. E por último, a sinal de tráfico, como decirche, na baixada de Foncal, esa señal era de sentido único e agora é de sentido único excepto residentes. Cal é o motivo do cambio? O motivo que, bueno, ali aquel anaco é un pouco ancho, que sí que antes subían un coche, subían dos coches, bueno, cruzábanse dos coches. Pero por aí non pasan dos coches. Sí, todavía pasan. Pola baixada de Foncal pasan dos coches. Sí, todavía pasan. A ver, sí que é certo que os coches cada vez son máis grandes e bueno, máis que un pouco, máis que nada tamén para desatascar un pouco ali no Repo de Antía e que toda esa xente que ten que subir, se somos residentes, por exemplo, temos que subir para os Plazuelas, Plazo do Oriente, Areal, Unidade Galera e demais, pois igual non teñamos que cruzar ese tramo conflictivo da Plaza Pontón. Bueno, haberá unha solución así que vamos a probar, a ver se resulta ben, se non, pois, pode cambiar. Ok. Vale, algo máis? Bueno, pois vamos por filtrar o tema.